A clase arrancou con risas e durante pouco máis dunha hora foron as protagonistas. Lo pasé moi bien e tengo ganas de hacer unha foto con él. Un efecto que soen provocar profesores de luxo como a él. Tiña curiosidade por conocelo moito. O coñecido humorista David Amor pasou polo Salón de Actos do Pazo Provincial para dar unha charla onde descubriu os segredos da televisión e da profesión. Que o coñecen un pouco máis por dentro para que sexan espectadores críticos, creo que tamén é importante. Contou chistes, sí. Que pasa? Tienes que saber que é mentira. Pero tamén falou da súa traxectoria profesional e do duro traballo que conleva ás veces a profesión. Eso sí, claro, sen perder en ningún momento o ton sarcástico. É unha profesión moi bonita, pero que é unha profesión que hai que traballar, que hai que dedicarlle tempo e tampouco hai que darlle máis historia do que ten. Contestou ás preguntas dos presentes e animoulles a loitar polos seus sonos. El mesmo púxose como exemplo e asegurou que o mundo humorístico non foi a súa primeira opción profesional. Nunca fun eso de mamá, quero ser artista, ni nada, eu quería ser mestre de educación física, pero bueno, a vida vai pasando, van pasando cousas e tive unha época de con 20 anos, de que me gustaba probar moitos traballos e un dos que probei foi este e fun quedando e ata hoxe, ata que me bote. Amor saltou o panorama nacional coa participación en programas como Club da Comedia ou a serie Gin Tonic. Agora tamén colabora en Zapeando, un dos espazos televisivos máis vistos na grella nacional. Ya lo conocía por la tele y tenía muchas ganas de conocerlo, la verdad. A clase do cómico pontevedrés é unha das actividades do campamento de teatro urbano que organizan Deputación e Concello durante este mes de agosto nas rúas do centro a nenos e nenas de entre 7 e 14 anos. Nestes campamentos urbanos que facemos dende a Deputación, organizados desde aquí, queremos que os participantes se acheguen a esta disciplina artística e queremos que o fagan ademais dunha forma lúdica e divertida. Os participantes rematarán esta experiencia teatral o vindeiro venres día 31 con outra masterclass de categoría, a que impartirá a actriz Marta Larralde, coñecida por protagonizar papéis como da muller de Sito Miñanco na serie Fariña.